A empanada en Galicia non só é comida, é un arte. Acompáñame nesta serie das desempanadas máis icónicas de Galicia. Capítulo 6, empanada de millo de Berberechos. Que barbaridade empanada! Empezamos picando a cebola e o pemento vermello en xuliana e pochamos en abundante aceite cun chisco de sal. Cando teña unha boa textura melosa, reservamos e deixamos enfriar. Ora imos ca masa, escaldamos a fariña de millo con agua fervendo e facemos unha bola. Mezclamos a agua restante coa levadura seca, añadimos fariña de trigo, sal e voltamos ca agua ca levadura. Estrujamos e mezclamos ben. Mollamos os dedos, damos forma e deixamos fermentar, ata que duplique o volumen. Nesta masa é algo clave usar berberechos escunchados e con cuncha, para que o líquido que solten se quede na masa. Pincelamos unha bandexa co aceite do rustrido e montamos a nosa empanada, estirando pegotes de masa e igualándoa cunha espátula. E ora ven a parte final. Poñemos o rustrido, os berberechos con cuncha e sin cuncha, tapamos con máis masa e volvemos igualar cunha espátula. Cortámola en cachos iguales antes de fornear, pintamos con máis aceite do sofrito e forneamos uns 35 ou 40 minutos a 180 grados. E a ver, eu teño unha debilidade pola empanada de millo en xeral, pero esta en concreto é unha obra mestra da gastronomía gallega. Recomendo a facer e sempre con cuncha. Empanada gloriosa e de campeonato.